Rama desde Coruña. Eloi desde a Coruña. E no desde Barcelona, esto é Nada Original, un podcast no que me acaban de amenazar con cancelar o meu fillo. Empezamos. Bueno. Esto non lo vai entender nadie, pero... Pois, non sei se encaixa aí na escaleta, pero ou como puxeches Rama, pero quedáramos en que eu vos iba a contar un pouquiño dun pouco que aprendera sobre un tema que temos aquí medio recurrente, que é o tema da nosa sintonía, dereitos e ese tipo de cousas. Sí, teño apuntado o que sabe Eloi de Creative Commons. Moi ben. Bueno, pois... Amigo. Oye, como prólogo, levades 2 semanas falando de CC por aquí, CC por ali, e nin conta me dera de que era Creative Commons. Este é o que sabe non é de Creative Commons. Non chega nin para eso. Xa somos... Vale. Xa crecemos tanto como se fósemos unha empresa que xa utilizamos siglas que internamente nin sequera se sabe o que significan, ¿no? Esa é a burocracia corporativa. Bueno, por que aprendín un pouco desto? Bueno, os oites que xa nos escoitaran xa saben que levamos unha temporada que estamos metidos en Podgalego, ¿no? E en Podgalego, pues eso, hai unha certa comunidade dos que estamos ali metidos e hai xente que sabe de certos asuntos, ¿no? E de vez en cando organizan aí charlas un pouco para os que estamos ali facendo os podcasts, ¿no? E unha delas, unha charla que non puiden estar de todo, pois foi de ese tema de Creative Commons e músicas en general para poñer no podcast, ese tipo de cousas, ¿no? E bueno, a raíz deso, basicamente, empecé a investigar un pouquiño a entrar na página de Creative Commons, que hai unha página, bueno, entrar un pouco desto, ¿no? Recordemos que o tema, a duda que nos corroía de alguma maneira é a nosa sintonía está basada nunha canción de Nine Inch Nails, do disco Ghosts, que está en Creative Commons. En concreto, está en Creative Commons by Attribution Non-Commercial, ¿no? Ten como distintas capas a licencia Creative Commons, ¿no? E nosotros sabíamos que era non-commercial. O que nos chocaba era por que se Creative Commons despois este artista John Kio puido facer un beat que puido vender por, non me acordo se era $30 a Lil Nas X, e como Lil Nas X puido si todo isto é non-commercial, como puido ocurrir todo eso? Bueno, sinceramente, polo que eu investiguei estes días, creo que simplemente é porque a Nine Inch Nails ou a Trent Reznor ou basicamente por algún motivo non quixo litigar co asunto. Non sei moi ben porque non quixo litigar, o mellor era non lle valía a pena, o mellor era un tema de imagen. Porque puxeron xa de coescritora do tema, non? Pero originalmente do sample... Bueno, sí, non é só que o poñan de coescritor, é que a licencia impediríalle venderlo por $30 a Nail. Claro, o tema, eso... non é só de poñerlo... Non é só attribution, como decía Eloi. Eu, polo que busquei, atopei unha entrevista, ou así, atopei unha entrevista a Trent Reznor. Atopei un trozo de entrevista a John Kio, que non trataban o tema un pouco directamente, así nestes termos que estamos falando, ¿no? Pero sí tocaban o tema tangencialmente. E a sensación que me deu é que John Kio fixo ese beat sin saber as implicacións legal do que estaba facendo, e que Trent Reznor basicamente dixo, sí, me parece un como quen di, me parece un temazo, me parece moi bien, pero como que basicamente, polo que seña, non quixo ir ali a ver que cantos cartos podo sacar eu. Non sei se é porque lle sobran os cartos a Trent Reznor, porque pensou que era un tema de imagen, que iba a perjudicar máis do que isto, ou porque o mellor contra quen podía ir era contra o rapaz que sacara $30 e non contra Lil Nas X. Eu aí xa digamos, creo que isto xa excede as nosas capacidades, as miñas capacidades de investigación legal sobre o tema. O que sí que me parece que está claro e que non dá moitas máis dúdas é que o que realmente xa faláramos, ¿no? Que os nosos episodios, cando están en YouTube flagueaos como que xa teñen unha canción
digamos, coa que non temos dereito a lucrarnos e, por tanto, desmonetizan os vídeos. Eso creo que basicamente é razonable. Por que algún non nos desmonetiza? Sinceramente, imagino porque pues, o algoritmo non é perfecto, basicamente. Porque eu diría que esas son un pouco, basicamente, as conclusións. Sei que non é perfecto a conclusión porque non sabemos todo o final, pero creo que, basicamente, o misterio está, como quen di, creo que, non sei se misterio, pero está resolto, como non dá para máis. Efectivamente, basicamente non dá para máis. Entonces, o misterio está resolto. Bueno, damos o tema de Creative Commons por zanjado, entonces. Estamos aquí tachando temas. Outra cosa que vos iba a decir, medio relacionado con isto, é que outra cosa que xa non tachamos o tema. Que quería facer. Outra cosa que quería facer que vamos moi rápido. Que tiñamos medio pendiente non sei se conocedes de Internet Archive, creo que se chama, que é como unha página web, que é unha organización que pretende un pouco, pues eso, facer un pouco de archivo do Internet, basicamente, ¿no? Porque eu creo que é verdad que hai un pouco, parece que esa ilusión de que todo o que se pon en Internet que vai estar aí para sempre, pero penso que é unha ilusión pola que eu pasei por esa época, claramente, ¿no? Pero ao final despois, pues eso... Sí, pero ahora é evidente que non. Eso, bueno, é evidente se te pos a pensar, ¿no? E hai organizacións que están facendo isto. Por exemplo, ahora nestes tempos que estamos grabando, ahora, pues, inicio do 2022, pues teñen, por exemplo, unha campaña para dicían salvar o digamos, cultura internetil de Ucrania, por exemplo, ¿no? Que pues, pode ser perdida polos servidores que puides saber por ali ou por outros temas de cyberwarfare ou ataques directos, ¿no? Teñen unha campaña así. E basicamente unha cousa que vou facer tamén é vou meter este podcast que estimado Inte está escoitando, pois vou nos empezar a meter tamén no Internet Archive para que den aí para hasta que estamos seguros de que non queremos que se acaben perdendo. No, pero Internet Archive funciona así, o sea, a xente ten que activamente meter as súas cousas no archive. Non o sei. Eu creo que se eu non subo, creo que nada original non vai estar algo. Vale. E además, xa te digo, por últimamente, por noticias que vin, pois teñen esa campaña, ¿no? De, axuda a meter, a conservar o internet ucraniano na forever, ¿no? Ou polo menos X anos máis, ¿no? Así que asumo que certa, digamos, se piden mans e que todo automatizado non está. Xa. Vale, pois a verdade tiña unha idea de que sí que sería algo... Sería unha legión de bots, non unha legión de colaboradores. Pode ser que teñan bots, pero bueno, polo que se ve, fan falta mouse, non solo cartos, polo que eu me pareceu entender. Pero bueno, xa vos digo, estou volo lanzando, aínda non o fixen, igual xa vos conto. Xa veremos no futuro en que quedas. Eso, xa vos contarei como se vai algunha desto ou non, ou se me entero máis de como funciona. Pero bueno, en general, a verdad, pues teño que decir que me parece que, por suposto, como tantas outras organizacións, pero esta organización, pues pareceme que ten un... Bueno, pues pareceme, non sei se é señal de que me estou facendo maior, pero pareceme loable o que quere facer esta organización que vos vou dicir. En general, digamos, non me refiero só de Ucrania, ¿no? Pero preservar un pouco a cultura de dos anos dos 90 hasta aquí, pensando que isto pode ser reemplazado por non estar suxeito a caprichos ou a intereses económicos das empresas que controlan internet hoxe en día, ¿no? Entonces, pareceme... Recordemos que estamos falando en abril de 2022, na semana da compra de Twitter por Elon Musk. Isto é unha cousa que nosotros vemos moi evidente ahora mismo, pero cando o edites dentro dun ano, pois xa non te acordarás, non? Correcto. Así que nada, simplemente pues eso, outro punto de que teño aí na miña lista de tareas respecto a este humilde podcast. Creo que Elon Musk non nos vai deixar olvidarnos que Twitter ahora é seu, basicamente. Bueno, non sei se seguirei cando se anuncie ou cando se publique este capítulo, non sei se seguirei en Twitter. E unha vez que sales de Twitter, me parece que o que pase dentro
perde bastante importancia. Sí. Sirva para que me estei contando, non sei, unha vez máis tamén como di Noé, cando se este escoitando eso non sei como será o conto, pero eu estou en Mastodon tamén, se queredes, por que non? Bueno, ainda non hoxe empecé a seguir a miña primeira persona en Mastodon, que por outra parte é unha persona a que seguía en Twitter e dixo que iba a deixar de escribir ali para pasarse outro e dixen, bueno, pois vou non seguiralo. Sinceramente, teño vos que dicir que coa app que uso eu, que é Twitter, a experiencia é virtualmente indistinguible. A experiencia de usuario. Sirva isto tamén para decir que eu me baixei chess.com, a aplicación de chess.com da última vez que tuvamos unha conversación similar. Desde entonces só xogo con Eloi, está pegando soberanas palizas. Se hai alguén que nos este escuitando que seña tirando a malo, pero consistentemente malo, non hai teño olvídanse a veces cousas e teño tonterías, non, tenen que ser malos de decir, non me acordo como nos un rock. Estamos ao nivel que me busque na aplicación. Solo faltas tú, Rama, para que te poñas e que cada un pick your fighter o ao revés. Eu podo estar ao nivel de Eloi en Mastodon porque estou registrado, pero, sabes, e non creo nin que teña, nin que me acorde a contraseña. E seguro que estou ao nivel de Noé no ajedrez. Sí. O meu nivel de ajedrez é similar. Estou registrado, pero non me acordo da contraseña. Sei no distinguir das damas. Efectivamente. Bueno, aí acaba agora sí o parte o tema o follow-up que vos traía Pois moi ben, a verdade. As metas chorradas sempre son interesantes. Tiñas unha historia sobre anchoas, non é? Teño unha historia sobre anchoas, efectivamente. Estamos un pouco saltando de aquí palo, pero foi unha historia que me pareceu moi curiosa e que despois deixoume de parecer tan curiosa porque a mirei ben, pero vou a contar tal como me pareceu inicialmente. Isto é vou facer antidivulgación científica. Eu teño un amigo que fixo un estudio que me pareceu moi interesante porque o entendín mal. Entonces vou vos explicar o que entendín mal e despois se vedes que vos parece interesante, pois xa mirades ben. Hai que saber de turbulencias de auga do mar, pero tampouco é un tema que todo o mundo lle vai a emocionar moito. Pero, a ver, a historia é a seguinte. Teño un amigo que se chama Vieito, fixo físicas, traballou en Ciencias do Mar en Vigo, non sei moi ben, na universidade. Bueno, estuvo na expedición Malaspina e tal. É unha destas personas as que se en algún momento volvemos a facer entrevistas estaría guai entrevistar porque estuvo na expedición Malaspina e ten historias guais. Esta semana publicou en Nature, creo, en Science, non desde dous chismes conocidos, é dicir, non sei en cal dos outros, non deles. Un paper que é sobre biomezcla de estratos de auga. Sona apropiadamente árido. O tema é o seguinte, como traballa, agora está en Southampton, pero sigue traballando por seus compañeros da Universidade de Vigo. Entonces, na Universidade de Vigo tiñan un proxecto que era intentar investigar por que había afloramientos de algas na ría de Bueu, que parece que na ría de Pontevedra logo, pero pola zona de Bueu, que parece que lle daban moitos problemas ás bacterias. Entonces levaron ali un barco, estuveron 15 días tomando muestras de todo o que se movía para intentar ver si que dinámicas había, como se generaban, porque básicamente o problema parece que é como de turbulencia, de a auga fría de arriba se mezcla coa de abaixo, os nutrientes dunha capa que en teoría é máis ou menos estanca pasan os de abaixo, nos de abaixo hai cousas que a comen e de repente temos un afloramiento de algas. Non me acordo de esta é a parte na que xa vos digo que é antidivulgación. Eu non me acordo destas cousas. Estudiei unha asignatura da carreira fai 15 anos e era unha asignatura de camiños, que tampouco é que fose
escritas do mar. Pero bueno, máis ou menos, o tema é ese. Entonces están investigando e queren adivinar ou queren descubrir por que se move a auga, por que se generan turbulencias e cambios entre distintos intercambios de calor e de alimento, logo, entre nutrientes, entre distintos estratos da auga. E cunha auga que están eles no barco, está perfectamente plano o mar e non está como un plato, non notan nada, joder, pues ven unhas turbulencias de la leche 10 metros para baixo, pero que narices está pasando aquí? Entonces fíjanse no sonar que leva o barco, que era un barco pesquero, entonces seguían, ainda que os reutilizaron para facer cosas científicas, pues seguían tendo un instrumental para detectar bancos de peixes. Entonces ven que tenen uns bancos de peixes enormes ali. Entonces realmente non tenen ninguna maneira de mirar que pasa, porque non foron a pescar, entonces non tenen redes para subir aos peixes, pero tenen unhas redecillas para mirar, para buscar microalgas, entonces tiran as redecillas a ver que pasa, a ver si sona a campana e si suben algo. Entonces cando suben está vaiche gustar isto, Javier, está espeso de no, espera, a ver como é a cosa. Hai ovos de bocarte espesos. É así? Sí. Sería así? Perfecto. Correcto. Maravilloso. Antidivulgación completa, a xente xa perdeu o fío. Eso, que hai moitos ovos de bocarte. Entonces, o que acaban deducindo é que se ve que os bocartes pues, entran na ría para follar como animales, entonces a turbulencia propia do acto, o que fai mezclar as distintas capas de auga, é que iso é o que causa que despois haya eses intercambios de calor, etc. Isto me fixome gracia, porque, joder, despois imaginaste aos paisanos tendo que ir a responsable do proxecto da universidade tendo que ir á cofradía de pescadores, é dicir, as bateas, pues, o que vos jodan as bateas son unhas anchoas follando, que é simpático, pero resulta que a partir de eso pues, parece que é un bastante revolucionario, porque é a primeira vez que se encontra un exemplo de que animales generen turbulencias ou mezclas entre distintos estratos de auga, que era unha hipótesis que existía desde facía moito tempo. Normalmente a turbulencia, pues, as dúas hipótesis establecidas son que a genera o vento ou que a generan as mareas. Entonces sempre houve a teoría esta de que, oye, ao mellor tamén os bancos de peixes ao nadar moven a auga, generan intercambio de augas. Isto hasta ahora non se demostrara, incluso se parecía que se demostrara ao contrario, pero polo menos neste caso concreto, que era unha ría, terá todas as condicións de contorno moi definidas, e será unha cousa moi peculiar, pero bueno, sí, neste caso concreto moi concentrado. Efectivamente, sí. Moi concentradas as anchoas, están ali ao seu, concentradas. Bueno, esa é a razón un pouco de que, por lo que parece, de que salga nunha revista así como Prestigio e tal, pero bueno, a mí, máis a lo de eso, da importancia que teño, do prestixio que lle pode dar a Bieito e tal cousa, me fa moita gracia a idea esa de que as algas se reproduzan, non sei, de que as anchoas follen tan fuerte que maten mejillos. Que será isto? Pois o malo desto non é que para compartir o paper seguro que non está en aberto esas cousas, non? O título? Non, supoño que non. Non. Eu o que teño é que estuve escuitando porque avisaron nun grupo de WhatsApp, oye, vamos a facer unha entrevista en Twitch, no Twitch de Ciencia e tal, se chama. Entonces estuve en 10 minutos escuitando a conversación. De feito, puxos a chorar o cativo. Entonces deixei na mitad, o sea, está o conocimiento que teño é o equivalente a ler un titular en Twitter. Non vos legredes a engaño, de todo isto que vos contei, a mitad era mentira e a outra mitad que era a verdade era unha verdade mal explicada porque do tema non teño ni idea. Eu intentarei aproximadamente. Intentarei
intentarei ver... Este é o típico caso que despois, dentro dun ano, inténtalo mirar e tens que facer unha edición por encima. Non lo sabíamos cando gravamos, pero sabémoslo ahora. Todo o que dixo Noé era mentira. Bueno, pero Non entendeu nada porque o cativo estaba chorando e Noé estaba outro mundo. bueno, eso pasaría, bueno, eso pasaría con moitos papers, Study Tú, o Find, primeiro Study que Find. dixetes foi isto entendino mal e vou facer antidivulgación. Así que Correcto, sí. Sí, isto non é engañas a poñer nadie. a venda antes da ferida, claramente. Máis que nada, por si acaso, o escuita Vieito, que tampouco se cabré comigo. E diga, pues este hombre que cojones está falando, non ten ni puta idea. Bueno, Pero bueno, sí. conocedes a web archive.org, escrito ARXIV. Sí, Sí sí que existe. É un buscador Sí que de papers. Non sei se só se poden ver os abstracts ou deixa ver algo máis, pero seguramente deixe algún tipo de rastro este documento, esta publicación de Vieito. Entonces seguro que por aí algo se pode encontrar. Bueno, e senón eso xa tería que sería moito traballar para o podcast, pero xa sabedes que eu son usuario externo da UDC e gústame utilizar os seus recursos, así que seguro que ás malas se pode ir un momento a un ordenador da Universidade da Coruña e ir mirar ali a ler o paper de Vieito, todo sexa por este humilde podcast. A mí sabeme mal contar unha historia de 5 minutos e cambios buscando, pero se tens moita curiosidade. No, resultame curiosidade por... Sobre todo se fixeron simulacións do asunto e da turbulencia e ese tipo de cousas. Que medio comentaches, ¿no? Entonces, esa parte resultaríame interesante de como, sobre todo, como é a simulación que fixeron para estas cousas. Pero bueno, os detalles. Isto resultaría interesante, pero bueno, xa sabedes, bueno, vosotros xa sabedes a que me dedico, pero bueno, para que nos esteis escoitando, pues eu ao final dedico a ese tema de software de simulación. Entonces esa é a parte que me resulta máis curiosa ou que teño máis ganas de saber os detalles, de ver que fixeron no paper. Mira, non se me pasou pola cabeza que che fora interesar. Unha vez que dices, ten sentido. Sí, home. Estamos nos deixando moitos deberes para os próximos capítulos, Pero, por outra parte, eu vou tachar este tamén, un tema menos, pasamos ao seguinte, que maravilla, estamos sendo super eficientes. Foi boa idea o de compilar os temas, Bueno, Rama, ti que fixaches... Javier, que eu non sei como se ti que fixaches ese traballo, Rama, cal é o seguinte tema? Pois... o seguinte, na orden na que eu teño apuntado, é o que falamos de PJ. Sí, isto que falamos a veces eu desconétome da conversación do WhatsApp e desconétome, como xa dixen alguma vez, casi a propósito para que despois mo contedes dentro da grabación, ¿no? A ver se pola diversión, polos loles, direi que creo que o que me pareceu entender é que PJBot, o que deixara o antigo host co-host de Reply-All, meteuse a facer outro podcast que vai sobre cripto, ¿no? Esa é a historia? Sí, correcto. E Rama, entendo que Rama ti escoitaches algo? Vale a pena? Nada, pois non escoitei absolutamente nada de cripto, Eloi, porque me dá un pouco de repelús o tema últimamente. Sí. Vale. Tú non escoitaches algo ou sabes, leístes este artículos que me pasaste de... Sí, ten algo de interés o tema? Creo que este podemos saltar directamente, non ten moito interés. O artículo é un artículo de Nick Qua, o fundador de Hotpot, periodista especializado no mundo dos podcasts en Vulture. Básicamente é unha historia de é dicir, non só dar a noticia de que volve PJBot, agora ten un podcast sobre volve PJBot pero agora en forma de tazos, sino un pouco pues, repasar a súa historia, por que foi entre comillas cancelado ou porque tuvo que deixar a primeira plana de Reply All, eventualmente irse de Reply All,
que é o que está intentando facer. Bueno, a min parece moi curioso o artigo, porque dei no a ler, e cando empezas a ler ou cando ves o tweet o que se refere ao artículo, antes incluso de facer clic, pues tes un montón de prexuicios, non? Pues xa volve, ao final levaba moito tempo sin saberse del, por suposto que iba a intentar volver, e por suposto que un multimillonario, porque hai que recordar que PJ Bot e Alex Goldman son copropietarios de Reply All, e que cando Spotify lles dá un pastizal tremendo a Gimlet por comprar Gimlet logo, pois como dueños de Reply All, a ambos lles cae un montón de diñeiro, que despois creo que temos na lista na escaleta temos outro tema que é o mal de sabor de boca que me deixou o programa de Reply All no que se ponen a falar de cripto en Reply All. Unha das cousas que me deixou mal sabor de boca é que pues, te dicen a Alex Goldman, porque sabemos que tú tes bastante diñeiro, que os sintetizadores que compras, o sea, que tes baratos non son. Bueno, é unha maneira de decirlo, unha maneira que tiña como 9. É dicir, se alguén ten 9 sintetizadores, igual é que non sabe que facer cos cartos. É dicir, é unha maneira de... O que sabe decir, demasiado ben. Solo quero isto. Tes decenas de millóns de dólares, pero sin tampouco hai que andar salvarlle a cara de decir, bueno, supoñamos que eres unha persona normal e sin máis asteriscos, pero bueno, se o pensas un pouco, ten que estar borrado. E PJ Bot é un rapaz de 30 anos que está forrado e casualmente, pues, ahora de repente entrou o interés no mundo das criptomonedas. Parece que unha vez que che dicen, dices, sí, ten sentido, non? É unha destas cousas que dices, claro, é un periodista que ten que irse do seu traballo porque no cual ten moito prestigio, ten moita, en fin, ten moita audiencia e tal, e ten que irse por un tema, bueno, clásico de cancelación ou wokeismo, se queres, ou que seño, primeiro que fai é abrirse un Substack, que é o mesmo que se fixo Glenn Greenwald, esta xente, non? Por supuesto que se abre un Substack. Ao final, eso, un ten moitos prexuicios, e o que me deu a sensación foi que se os estuvese escrito antes e fose facendo check, pues tería checado todo, e ademais que me pareceu que o artículo, o periodista, pues que tiña os mesmos prejuicios que a min, porque foi facendo referencia a todos, non? Pero vaya, máis aló de eso, é que me parece que é un tema que nin é particularmente interesante, é dicir, é iso, son unha persona que genera prejuicios e que neste caso pues, se cumpliron todos. Rama desde Pod Galego. Eloi desde Pod Galego. E Noé desde Pod Galego. Podedes escoitar Nada Original e outros podcasts en galego en podgalego.agora.gal. Agora. Outro tema que creo que sí que pode dar un pouco de conversación é o que tiñamos empecé a escoitar por recomendación de Eloi dentro do universo de Podgalego un podcast sobre naciones minoritarias europeas que se chama Fora de Mapa. Realmente a min chamoume a atención en algún capítulo no que entrevistaban a expertos sobre algunha comunidade en concreto. Bueno, pues cando falan en inglés ou cando falan no idioma propio, obviamente doblan o idioma do podcast, que é en galego. Pero algunha vez que entrevistaron a algún experto que falou en castelán, deixaron o castelán. Bueno, eu, como comentei con Eloi no WhatsApp, eu faría o mismo por pragmatismo, pero parece moi curioso. Nada, quería sacar o tema a ver que opinabades vos. No, e ti... Nada, eu son tamén, como dixo Rama, na última grabación eu
digamos, como deixámoslo así, vamos, non quixemos que se nos alargase moito, non falei moito do asunto, pero despois comentei no Twitter, porque a verdade que, pois, a min gústame moito Fora de Mapa, diría que aprendí moito do que contan así en general, e, vamos, eu creo que é moi bo contenido, a verdade. Gústame moito. Rama creo que coincides tamén. Sí, eu, vamos, estou encantado. Casi me puxen ao día en 10 días. E pues eso, pues a bon ritmo, ¿no? Ti escoitáchelo ou escoitache a nosa conversación, que opinión, que dache interés ou crees que vas a escoitar ou non? Sí, interés dame. Bueno, non escutei aínda, escutei ou oímos falar a vosotros del, non? No WhatsApp e tal, pero non me puxen a escutalo, sí que me dá interés, pero bueno. Pois a min, a min pareceme moi curioso, Rama, que trouxeras esta conversación, porque eu escoitara estes episodios antes, non? E de feito, pues, en paralelo, pues, con outras personas, digamos, tuvera esta conversación a raíz de alguén que lles deixou un comentario no iVoox, a Fora de Mapa. Esos comentarios iban... Eu creo que iban... A mí parecerme... eu creo que a min sentaríanme mal se os vise en nada original, supoño, ¿no? Ou equivalentes, ou se fose o autor de Fora de Mapa. E ese... a diferencia do que dixo Rama, que o que di Rama pareceme razonable, aínda que, xa vos digo, leo vos estes comentarios iniciais que houbera, ¿no? Un anónimo di: mágoa que os convidados non falen en galego, así a secas. Bueno, perfecto. Non, sí. Bueno, non me parecería mal isto. Pero o segundo, a verdad, creo que, a ver que opinades vosotros, vou volo ler. Querendo escoitar un podcast en galego, atópaste que máis da metade do contigo está en castelán. A min eso déixame ir un tono que me parece un tono moi negativo, sinceramente, un pouco crítico. E máis pensando, unha vez máis, que estamos falando dunha xente, unhas persoas que fan isto por amor ao arte, e encima que eu, a verdade é que creo o primeiro que me sale pensar é que moitos xa están aportando a cultura galega en general, ¿no? Creando contido de calidad en galego, sin darlle, pues bueno, sin plantearse se terían máis ointes se o fixeran outro idioma, ¿no? Como quen di. Entonces, chocoume moitísimo ver esa crítica así desa maneira, non? E tuve a conversación. Eu pensaba naquel momento, pues, igual eu un pouco máis cerrado de mente, ata que ti, Rama, a verdad, poñendo de outra maneira, fixechesme abrir un pouco a mente. De dicir... Bueno, pero eu creo que non hai cualificación que valga. O comentario é unha... En fin, moi ridículo, que se descalifica solo. Sí, o comentario é un pouco haters gonna hate. Así, a mí, exacto. A verdad, gusta a definición, bueno, pero... haters gonna hate. Pareceme duro. O primeiro que vos decía, pues pareceme, pues bueno, pues vale, mágoa, vale, pues xa está, ¿no? O que igual un pouco o nivel o mellor do que decía Rama, ¿no? De decir, é verdad que, claro, deixas un pozo aí de diferencia de estatus, porque hai uns que non traduces e outros que sí, ¿no? Eso, cando a vosotros non vos dá un poquinho de rabia, eu reconozco que me dá rabia e reconozco que me resulta moi ridículo que me dé algo de rabia, pero cando no telediario fala alguén en catalán traduce, non? Cando fala alguén en gallego non, ou traduce non subtitulan. É unha cousa na que me levo fijando moito tempo, sempre penso, joder, por que non nos traducirán a nosotros tamén? Por que non nos subtitularán a nosotros tamén? Credes que é un tema de comprensión? Pois sí, é o mismo nivel de no que me meto eu, sí. Sería o mismo, porque vale que seguramente hai unha maior comprensibilidade mutua entre o galego e o castelán, que entre o galego e o catalán, ou que entre o castelán e o catalán, pero o nivel non pode ser moi diferente. É dicir, eu ainda me comprei un libro en catalán a semana pasada. Así que... Non o comprei eu, que vivo aquí. Bueno, pois... No, eu entendo o que dis, non é? A ver, eu creo, a maior parte das veces non recordo que me des. É unha certa sensación de rabia no momento que sempre... Despois
sempre penso e digo, por que me ten que dar rabia? Pois que entenden, que entenden. Claro. Tamén no sentido contrario, cando na televisión de Galicia entrevistan a alguén tanto castelán parlante como portugués parlante, moitas veces non lle meten subtítulos tampouco. Vale, son dúas lenguas totalmente... O sea, son as lenguas de estados diferentes. O sea, aí sí que entraría o tema político de como é de outro estado, pois teríamos que poder tal porque non se distingue, para que a xente non a vais a entender, pero a xente en Galicia entenda perfectamente, a non ser que falen un portugués moi cerrado, moi rápido, vexan que non consiguen entender, póñeno sin problema ningún. Pensades que hai moita por exemplo, na televisión de Galicia, pensades, ou na televisión española que dicías, non é? Pensades que hai moita consistencia, porque eu teño a sensación de que algunhas veces fan unha cousa, outras veces non a fan. Sí, eu creo que hai un pouco desto tamén. Quero dicir, pareceme normal, non? Pois eu que sei, pois a mí vénseme á mente, eu que sei, pois no lugar de toda a vida levan indo xente en español e ali, entre comillas, en directo, pois non traducen nada. É unha conversación, como dicía Rama, non? De medio en español e medio en gallego, e listo. En outras cousas o mellor máis producidas. Os telediarios, por exemplo, terán libro de estilo, que eso sí que terán definido. O mellor en programas en directo non, pero sí, a redacción seguro que ten un... Eu creo que o libro de estilo da galega, quitando o que é en directo, é que todo o que seña entendible por supoño que algún criterio da redacción de noticias, pues eso deixano, e se algo é especialmente con un acento diferente ou tal, pues intentan poñer subtítulos. Non me cadrou de ver últimamente nada con subtítulos na galega. Sí, pero bueno, algunha vez pasou, Sí, seguramente. Eu tamén non teño así. Bueno, en calquer caso, eu tamén unha das cousas que fixen Rama e recomendeite, ou, bueno, creo que ti xa ibas chegar igualmente, non sei se ti te entraches disto, que hai un episodio de Fora de Mapa, bueno, por decir algo, non? Eu que sei, vou decir, pues, en Fora de Mapa falan o mellor falan dos rutenos, falan dos frisios, falan de, pois non me acordo como se chamaba, o Asarberexo ou así, como que era unha minoría albanesa que vivía en Italia. En Sicilia, sí. En Sicilia, falan de, pois, non sei, de comunidades así dese estilo, e tamén falan de Extremadura. Sí. Que teñen capítulos nos que falan de minorías digamos, étnicas ou nacionais ou tal, e tamén outros nos que se centran máis no aspecto lingüístico. E o de Extremadura era moi centrado no aspecto lingüístico. Correcto. De feito, traduxeron a un experto na fala extremeña no que intentaban, bueno, pois discutían a posición de si era considerado pois un dialecto do asturleonés ou si era unha lingua propia, as diferencias que había, E a verdad que facío no idioma propio, facío en extremeño ou en castú, non sei se chamaba castú ou extremeño ahora mesmo. Creo que había, de feito había parte, había como os dous, ¿no? Unha parte. É a verdad que non conocía nada do asunto e pareceme moi interesante, ese en concreto, ¿no? Alén doutros, pero ese tamén me parece moi interesante, pongo nesa liña, ¿no? Porque a conversación era totalmente, pues eso, os presentadores, os compañeros de Fora de Mapa estaban falando en galego e esta persona que trouxeron de invitado, que non recordo o nombre, pois falaba en extremeño. E a realidade é que era inteligible, pareceme a min, ¿no? Rama, non sei se ti non recordo ter que ir buscar nada. Entendíase basicamente. Entendíase perfectamente, sí. Sin, vamos, eu creo que sabendo galego e castellano entendíase. Era unha conversación que era totalmente fácil de seguir, ¿no? E, lógicamente, a ver, non traduciro. Está o aspecto práctico, por suposto, que decías ti, Rama, de... Está o aspecto práctico, bueno, é que eu creo que a motivación da xente de Fora de Mapa é además de dar a conocer estas comunidades, visibilizarlas e tal, pues darlle cierta categoría pois aos seus idiomas vamos, polos en valor sí. E deixar a conversación co experto no idioma propio pois foi un bon xesto.
O único, eso, moitas veces fan a comparación entre como están as situacións de ciertas lenguas e fan a paralelismo co galego. En cambio, bueno, pois por temas prácticos, cando fala alguén en castelán, incluso sendo galegos, que pasou algunha vez, pois deixaron en castelán. Que, como dixen o primeiro, eu tamén o faría, e xa son o primeiro que mete mitad do que fala en galego xa sona castelán por como, bueno, por o gallego da zona na que falo, así que na zona da Mariña está moi... É un gallego moi... todas as castrapadas tamén por eso, sí. Pero son ainda máis hacia arriba de Ocama, primo, entonces. Castrapadas espesas aí no galego que tedes vosotros. No meu tamén, evidentemente. No meu galego tamén é o mismo. Pero bueno. Nada, en calquer caso, bueno, é verdad, xa te digo, Rama, abríchesme un pouco a mente, porque eu basicamente quedara na negatividade contra ese comentario que vira no iVox, basicamente. Estaba un pouco eu obcecado en contra da crítica. A ver, tamén eu tuve oportunidade para explayarme máis e non deixei unha línea solo, que se dixera o mismo nunha sola línea tamén podería sonar hiriente. Sí. Bueno, eu que sei, eu xa vos digo. Pero bueno, en calquer caso, sirva isto unha vez máis, a verdad, para recomendar. Eu todo o que escoitei de Fora de Mapa hasta ahora me gustou, non estou o día, porque, bueno, xa sabedes, en general, vosotros xa sabedes o que me escoite tamén, que casi nada o teño 100%, pero bueno, eu isto... Pero, a cambio, estuvo mirando hoxe a licencia Creative Commons e vai non la poñendo... Exacto. Claro, hai xente as que lle gustan as cousas pasivas de poñer un capítulo ou 20 e escoitando todos seguidos, e hai outros que fan cousas, oye, bueno, tampouco é máis respetable. Pero bueno, Noé, particularmente para ti, pues xa te digo, non sei que os coites todo, verdad, pero a min pareceme interesante. E aproveito para pues bueno, para que nos este escoitando non vira os tweets que puxen despois da última grabación tamén, que eu asociei además esta recomendación con outro podcast que atopei recientemente tamén, que levo escoitado tamén moito en pouco tempo, que se chama The Red Line, e ás veces resultou moi curioso e gustoume escoitar en paralelo ou escoitar o capítulo de Fora de Mapa e o capítulo de Red Line, porque teñen un pouco poden tratar temas de minorías similares ou de territorios similares, pero claro, teñen un enfoque totalmente distinto. Este de Red Line titúlanse algo así como dice: Red Line é o podcast onde entrevistamos en cada capítulo a 3 expertos sobre a situación geopolítica dun territorio, ¿no? Por exemplo. Entonces, pois eu que sei, pois o de Transnistria podes escoitar o capítulo de Transnistria de Fora de Mapa e o de Red Line, no, por suposto, bueno, se falas galego, se entendes galego, entendes inglés. Entón notas moito, digamos, por unha parte, como os de Fora de Mapa contan toda a parte un pouco máis cultural, é verdad que contan a historia e todo eso, e os de Red Line como contan a parte un pouco máis fea, máis de... Bueno, fea entre comillas, no, pero máis de os intereses geopolíticos, de control. Sí, que no caso de Transnistria está moi claro. No caso de Transnistria está moi claro, ou no caso do Nagorno. No caso de Nagorno-Karabaj tamén. Que volvemos a decir que falamos o 29 de abril de 2022 porque, francamente, igual é importante de cara ao futuro. Decir que estamos falando de Transnistria ahora mismo, sí, o que sale ahora mismo nas noticias. Evidentemente é bonito falar do tema cultural, pero claro, sí, o tema tampouco tampouco podes esquivar. No Fora de Mapa, por exemplo, falando de caso Transnistria, creo que falaban do Tiraspol, este equipo que xogou contra o Madrid, do Sheriff Tiraspol, mencionábano. Claro, pues, eu que sei, sin embargo, no en Red Line pues, falaban do arsenal de armas que teñen ali, que están ali desde 1990, por decir algo, ¿no? Pero bueno, hai moitas outras cosas, xa vos digo. Hai máis episodios, non sei se Rama... Eu creo que son o único do momento que escoito de Red Line, non sei se algún de vos... Sí, non cheguei a escoitar nada de Red Line, pero de Transnistria podo recomendar un post de Xeorama que leva anos desactualizado, pero bueno,
Non, hasta este ano a vida en Transnistria estaba bastante conxelada, entonces o post seguía actualizado. Seguía actualizado. Quizás hasta ahora. Pero bueno, xa Quizás veremos. hasta ahora. Bueno, entendo que no post non falabas do Sheriff Tiraspol, non? Falaba de Sheriff Tiraspol, non do equipo de fútbol, pero da Sheriff Sheriff do grupo Sheriff o grupo Sheriff sí, é o empresa dueño máis do país, importante de todas basicamente. sí, Sí. básicamente. Bueno, xa vos digo, en calquer caso, unha recomendación que me estou adiantando á sección, pero, pues bueno, medio relacionado co que viñamos falando, e a verdad que, pues bueno, supoño que é unha época para quen lle interese para estar informado de estes temas. Recordemos, como di Noé moitas veces hoxe, abril de 2022. Pues cadra moito na actualidade, non? Sí, está nas noticias ahora mismo. Tan noticias. E bueno, eso, pues nada, o dito. Recomendados esos dous. Pois, tachado este tema, pasemos ao siguiente, que agora que estamos en racha. O de ter a escaleta dá un pouco de quítalle dinamismo a isto. A mí está me resultando moi satisfactorio. Eu sinto Sí, ir tachando cosas sempre divertido, sí. Eu vivo por isto. Tiñamos temas hoxe máis Tiñamos temas espesos. Tiñamos temas espesos e tamén como máis concentrados, ¿no? O mellor de tiñamos de temas debate. lixeiros, Lixeiros, eso. Espesos pero lixeiros. Exacto. Bueno, este tema é teu, Eloi. Vida real de Batman and the Bridge Builder. Bueno, pues esto bueno, casi me meto na sección de recomendacións de What's Making You Happy que decimos outras veces. A ver, bueno, si te vas a meter na sección de recomendacións, entonces pasamos o outro para arriba, porque eu sigo vale. hai un tuit que me tuiteache que non me enterei. A táboa periódica dos xogadores de baloncesto. Non sei se te acordas. Sí, acórdome a táboa periódica dos xogadores de baloncesto, sí. Que non igual non era tan interesante, pero que che provocou, non é? Vou ler o que teño apuntado aquí na escaleta. O que teño apuntado é: Noé non pilla sol novo, vago, escondido nun comentario sobre táboa periódica de xogadores de baloncesto. Correcto. Yes, no. Tira para adiante. Yes, no. Bueno. Efectivamente, hubo da tabla periódica de xogadores que para máis irri, tal como ten apuntado Javier na escaleta, tabla periódica de bowlers. Bueno, que sí, como... porque quería poñer todo nunha línea. Efectivamente, son xogadores de baloncesto. Esta parte xa entendemos todos, pero vale. Entonces, a tabla periódica de xogadores de baloncesto é un tuit que retuiteache ti, Eloi, de un periodista deportivo, creo, centrado na NBA, que correxeme se me equivoco, pero vamos, isto parece máis relevante, que o que fixo foi facer unha tabla periódica, pero en lugar de poñer o nombre dos elementos, pois poñía xogadores cuyo que teñan un apellido similar, non? Creo que era todo que... Sí, foi todo o que entendí. Sí, simplemente parece era que recordaba yo nombre A, simplemente. Pero por encima dese tweet, citando e escribindo por encima, tú tuiteache dicindo sol novo vago escondido. Non entende nada. E eu estou en non. En non, pero en non. Non entendo nada. Rama, tú estás en sí, entendo. Eu estou en sí, e calquera que escoite con atención este o voso podcast debería estar en sí. Ves, ese comentario xa me fixestes e me cago la leche, eu escoito este podcast. Somos 3, coño. Vale, pues voucho contar. Para 3 ointes que temos, un deles non se está enterando do que pasa. Voucho contar. Eu, tú non... Esta máis foi unha cousa que nos trouxeches ti, non é? Nun episodio que non recordaría... A verdade é que a mí mesmo non me presto moita atención. Eso xa é máis ou menos así. Pois debeu ser eso, porque nun podcast que gravamos, non recordo cando, pero diría que
antes da pandemia ou máis ou menos aí polo early 2020, quizás. No, antes da pandemia casi seguro. O sea, é antigo. Anterior. Bueno, non é importante isto. Pero unha das cousas que ti nos recomendabas, non é? Na sección What's Making You Happy, como xa dixemos, era que ti estuveras vendo en certo programa da BBC, era certo concurso de preguntas de cultura general destes que hai na tele. Creo que era a BBC, ou Sí. igual non era a BBC, igual era outro programa. Sí, da BBC. Sí. Entonces ti... Como se chama ese programa? Como se chama? Era un programa de buscar conexións entre catro cousas. Chamaríalle Conexfor, pero son Sí. o nombre do Padrón Radio, pero igual. Exacto, Pero- exacto. Pois ti contáronos que estuveras vendo programas deses e se non recordo mal, a ti fascinábache a dificultad e o que eran capaces os concursantes. E poñíanos en directo unha proba a Rama e a min que Rama e Maseu pois Only Connect. Only Connect. Only Connect Sí. se chama, Pois, perdona. nada, Rama e Maseu fallábamos estrepitosamente e non éramos Sí. capaz de dar co asunto, ¿no? Hasta que ti nos deches unhas pistas, ata que, pues creo que foi Rama acabou por conectar ou algo así, pero xa nos deras moitas pistas, a verdad. Creo que non estou sendo moi duro Rama. Eu acordo contigo. Está moi ben, No, porque eu creo que nos dará a vosotros así, respuesta pues, definitiva, que non chegáramos a Pois nin resolverlo. sequera, igual nin chegamos á resposta definitiva ou xa nos tuveches que dar tanta pista. E Estaba facendo moita gracia a opción de que agora me vayades a volver a preguntar vosotros a min a mesma pregunta e eu non vai a ter ni idea. e É o que, básicamente é o que vamos a facer. basicamente o que vai pasar. Entonces, bueno, realmente xa cho fixemos, xa fallaches. Realmente. Sí. Pero vamos a facer outra vez. Básicamente a pregunta era algo así como a ver se digo como era. Había que tapar a conexión, ¿no? Entonces decía, a pregunta, o enunciado era 2 sol 10 escondido 16, igual non era este número, vago 18. 18, vago, Sí. e cal era outro Rama? 18, 26 era. O 20, bueno, pues outro número que, bueno, como xa dixemos que isto ten que ver ca tabla periódica dos baloncestistas, pues xa sabedes un pouco de que vai. A ver, escondido, sol escondido, novo, no, Vago bueno, e novo. sí, vago e novo, eran esos 4, non me acordo a orden. Sabes acabar o Yes Snow, non é? Ti mismo? Ou aínda non? Vamos a ver. A conexión que teria que buscar entre 2 sol Entre 2 Oito. sol, 10 novo, 18 vago, no, perdón, 18 escondido, 36 vago. No, Vale, merda, bueno, dixen todo mal. Dixen todo mal. Salteime unha fila. Bueno. Estou non poñendo demasiado fácil. 2 sol, 10 novo, 18 vago, 36 escondido. Non salimos das criptomonedas, Vale, perfecto. Evidentemente, con todas as pistas que me diste, claro que chego. Sí, O cual tampouco ten moito mérito, tendo en conta que fui eu como lo preguntei fai un ano. Pero sí, entonces 2 sol do sol sendo helio ou algo o helios, pois ven o helio, que é o valor, o sea, o elemento número 2 da tabla periódica. De novo ven o neón, que é o 10, novo neón, Arcón supoño que virá de alguma maneira de vago, cripto ven de criptomonedas, como todo o mundo sabe. E agora que eu penso, Madre mía. o que tiñas que decir tú, dicíndoche o escondido, sería o número do cripto, do criptón, e xa che dixen o número. Menos mal que mo dixeche, tamén che digo que se me volves preguntar, estaría improvisando, pero xa non me acordo.
Bueno, entonces, Noé, xa entendiches. Ahora entendiches o que Ahora entendí o... o que Ahora che te iba a digo, decir. é outra destas múltiples seccións deste programa que o millón non ten moito sentido para naide de fora. Bueno, eu creo que é fascinante realmente que nosotros, eu creo que é fascinante que nosotros tres teñamos falado tantas veces que en parte facemos isto para acordarnos de cousas que en algún momento nos resultaron interesantes, ¿no? Que parte Efectivamente, eu xa ni me acordaba do título do programa. claro, entonces, que parte de ese no noso do que queremos facer con isto é eso, é que fallemos tan miserablemente. Os tres, esta vez fallaches tú, non é? Pero outras veces Rama e eu demostramos tamén a nosa ineptitude en acordarnos de cousas que nos resultan interesantes. Acordarnos de cousas Que nos gusta. E realmente, é dicir, esta é unha mostra da futilidade do programa este. si ni siquiera co feito de decirlo aquí un ano despois, ou ano e medio despois, ou objetivamente 2 anos e medio despois probablemente, conseguín acordarme do tema, entonces para que nos sirve? Porque estamos facendo? Bueno, para que cando volvas a cando queiras saber de que te olvidaches, pues simplemente te tes que escoitar a ti mismo, esa parte bonita, non é? Tens que acordar de en que capítulo. Bueno, ou escoitalo todo, así de bruto. Ou poñerlo Definitivamente, ao neno. hai que ir facendo isto de meterlo en Internet Reference para cando señamos vellos e non recordemos de nada en Internet Archive ou etc. Eso. E tamén, Vale, además, volvendo tamén ao tema de que comentou Rama no último episodio que sacamos, non só para eso, sino para que haxa un bo dataset co que entrenar unhas voces sintéticas e que fale como nosotros tres. Así que nosotros xa temos o traballo do dataset. Bueno, en calquer caso, solo por comentalo tamén, ou por se pasa moito tempo, se a xente está escoitando todo isto ben, e vou lanzar co seguinte tema, que non sei se está na escaleta, pero apetecíame dicilo. Todo isto das voces sintéticas ven a unha cousa que recomendou Rama, que salía en parte en Catástrofe Ultravioleta, un dos episodios que recomendamos, e utilizaban no podcast X-Ray, que vai sobre o X-Ray Juan Carlos, que, pues nada, que por certo escoitei, seguín a recomendación de Rama e estuven escoitando esta semana, por certo, digamos reenvío esa recomendación, ou confirmo esa recomendación realmente. O único que non che gustou é ter que escoitalo en Spotify porque é un podcast exclusivo. Sí, pero bueno, creo que valeu a pena. Moi ben. Pois xa que dixeche, antes empezaches a falar dun tema e non cortoute porque estaba mínimamente relacionado cas recomendacións. Cas recomendacións. Entonces podes retomar agora xa que volvimos ás recomendacións. Pois sí, aparte eu estuve facendo, no fondo xa estuve intercalando as recomendacións, estuve un pouco hackeando a estrutura do programa, pero vamos, xa recomendei Fora de Mapa, xa recomendei Redline, xa recomendei X-Ray, que gracias Rama, outra vez. Entonces vou deixar isto bastante valeiro, pero sí que vou comentar eso que vos dicía, eso que vos deixei anotado por aí, de Batman and the Bridge Builder na vida real. The Batman and the Bridge Builder é un episodio de 19IPI que creo que os tres escoitamos e que en algún momento falamos de comentar en este podcast, pero ao final quedou en nada, ao final non debatimos sobre el. Pero basicamente pues falaba, era un podcast no que falaba de ao final da conexión entre o diseño de infraestructuras e a conservación da vida salvaxe de alguna maneira, ¿no? En concreto aplicada a como en Austin, Texas, resulta que unha directiva de construcción de pontes fixera que, pues eso, certa distancia que había, fixera que era un moi bon sitio para facer os niños dos morcegos, basicamente, dos que teñen por algo, sí, ¿no? Basicamente o que facía era que houvese unhas viguetas longitudinales en toda a longitude da ponte, ¿no? Que estaban separadas, pois ponlle
un pé entre unha e a seguinte, entonces os morcegos encontrábanse con uns pasillos estreitos e profundos que eran como un sitio ideal para facer eles para facer niños eles, Para non? facer o que facían os bocartes en bueo, basicamente. Sí. Bueno, en calquer caso, a mí non sei, creo que a vosotros tamén, pero polo que comentamos, digamos, offline, pareceme un episodio moi bonito, moi chulo e moi recomendable, sobre todo para quen lle interese, para que se considere amante da natureza ou amante da ingeniería ou das infraestructuras en general ou da construcción, porque, bueno, pareceme realmente bonito. Estes dous disciplinas que a veces que se ven como enfrentadas, pois como neste caso, pois era un caso bonito de colaboración e de traballo conxunto, ¿no? E onde vai a parte de vida real? Bueno, eu xa atopei aí uns meses, pero digamos ahora din o paso de facerme socio de un grupo daqui da Coruña, un grupo que chamase Grupo Naturalista Hábitat, que, por certo, salen en Radio Intercoruña, ainda que nunca os escoitei, porque non me cadra escoitalos en directo e non teño aplicación de iVoox, que creo que tamén están ali, pero como ten que estar na aplicación, pois non os escoitei aínda. Pero bueno, a cuestión é que é un grupo naturalista, unha organización aquí sen ánimo de lucro, a que xa lle funga un par de actividades, que son así un pouco divulgativas. Un día fomos hasta Baldaio, que é unha lagoa que hai por aquí na zona de Carballo Orteixo. Bueno, é Carballo, creo, non? Bueno, sí. Fomos a facer ali avistamento de aves e un pouco, bueno, a verdad que enseña e entretiene, na miña opinión. E fomos outra tamén no Pazo de Mariñán. E no Pazo de Mariñán enséñanos un sitio donde pois demos un paseo por debaixo dun viaduto da autopista e, pois basicamente, unhas coruxas atoparon un oco moi bon, como os morcegos de Batman and the Bridge Builder. Vamos, non vimos as coruxas, pero contáronos os do grupo que se ven que teñen aniñado ali precisamente pois, entre os ocos das vigas prefabricadas, como atoparan un bo sitio, no? E bueno, pareceume unha boa referencia e pois, un bon exemplo tamén de que eu saiba non se fixo a propósito, pero bueno, pois ben polas pois bueno, ben polas coruxas que atoparon ali un sitio para estar cómodas. E nada, esa é a recomendación que traigo, que non sei se é recomendación, pero pues bueno, a recomendación se queredes é pues animadevos a apoiar as organizacións naturalistas ou conservacionistas ou algo así que atopedes por cerca de onde vivades, ou se estades pues eso, cerca da Coruña. Grupo Naturalista Hábitat, pues eu son fan das actividades que fan. Isto recórdame unha cousa, non ten nada que ver co do Grupo Naturalista, perdona que te interrompa, pero unha das cousas cando empecé a escutar 99% Invisible, un dos primeiros programas que empecé a escutar era, un dos primeiros episodios que escutei foi o dos Thomasons. Creo que xa vos teño comentado algunha vez. Non sei se coñecedes o concepto, non? Eu non recordo. Son vale, os Thomasons estructuras que quedaron perderon a súa función, pero quedan á vista ou algo así, non? Efectivamente, elementos estruturais que xa perderon a súa función, elementos estruturais do edificio ou do mobiliario urbano que xa non se siguen utilizando porque foron originalmente planteados, pero que siguen sendo mantidos e reparados incluso, pese a que xa non teñen ninguna función. Digamos, o típico caso de que tiren unha casa ao lado de unha casa bella ao lado de outra, non, que incluso se ven perfectamente onde estarían as escaleiras subindo, que quede o pasamanos encima na parede, que naide o quite, que incluso haxa sitios no que se repinte ou se manteña. Portas que dan ao mellor ao techo de un anexo dunha casa que despois se tirou, entonces queda a porta hacia nada, non? Cosas así. Entonces, eu desde que o escutei levo moito tempo con moitas ganas de encontrarme algún Thomason na vida real.
Eh, o máis parecido que encontrei foi bueno, eu estudiei en Lugo no Mixto, que é o Instituto Mixto que está ao lado da muralla. E xusto antes de xusto ao lado do meu instituto, pola parte de fora da muralla, hai unha porta que era asumo que principios do 1900, cando había moitas casas que ainda vivían, que ainda estaban pegadas á muralla, e houve alguén que abriu unha porta e utilizaría, supoño, isto son suposicións miñas, realmente non sei, utilizaría o interior da muralla como unha habitación máis ou non sei, unha despensa ou o que fora. Despois tiraron a casa e quedou só a porta. Isto todo son suposicións miñas, volvo a estar facendo antidivulgación, non teño ni idea de historia de Lugo, o mellor esa porta foi feita adrede, pero creo recordar que alguén me contou algunha vez que iso era de unha casa que había aí e que tiraron a casa, que estaba a porta e agora a porta sigue, pero non sei se acaba de funcionar como Thomason, porque tampouco é que a estén conservando, nin que a repinten, nin que a porta non está rota, sigue, pero bueno, esencialmente é como se tuvesen posto un tabique de ladrillos e tapado o furado. É unha porta que está aí, pero que non lle fan máis festa. E realmente levo, desde que escoitei o programa hai o mellor 7 anos, pensando, como me gustaría non encontrar un Thomas na vida real. Non encontrei ningún. Pero poño aí, se conocedes vosotros algún exemplo, se conoce algún dos ointes algún exemplo, é unha cousa curiosa de buscar. Non sei se eu terei escoitado ese episodio de 99PI. É un capítulo dos primeiriños. Bueno, dos primeiriños ao mellor non, pero dos primeiros 3 anos do podcast seguro. Sí, dos primeiros de cando empezamos a escutarlo nosotros. O mellor non é exactamente... Bueno, de feito, é o capítulo 129. Que xa levan uns cantos, pero non moitos, e agora estarán polo... Sí. A ver, centro, por aí. Eso é un podcast semanal, dixen dos primeiros 3 anos, 129 coincide. Sí, Voume colgar a monedita. Estamos no capítulo 490 e isto 129, así que fai X anos. Pois fai eses X anos que é de 2014. Pois fai 8 anos que os escutei e levo 8 anos pensando como molaría ver un Thomason na vida real. Non sei se tedes algún exemplo, se vos ocorre algún caso. É unha destas cousas das que vais falar en 99PI e dices, isto existirá tamén na Coruña. Outro caso é o dos pasos preferentes nos parques, ou dos camiños de eleccións que chaman, non? Que sí, esa idea de que cando sí, ese sí que existe na Coruña. Efectivamente, se tiñamos un ao lado no Bioño que en teoría o que diseñou o parque quería que fixeras un sete tremendo para unha esquina inteira para pasar, hai un camiño no medio do xardín que se embarra e non teño que ir 3 ou 4 veces, pero bueno, onde se paz. Pois igual que eso é máis fácil de atopar, non? Os camiños eses. Sí, efectivamente, igual que deixar paz que quieras que non, hai moitos, pois tomas un ende non que Bueno, eu fun agora, mentras falabas, eu creo que ese non o escoitei, polo menos non está aquí registrado na miña aplicación, así que probable que non, pero, bueno, igual, a partir de ahora, Noé, tes un máis para o equipo para intentar buscar. Eu non activamente non os busquei tanto como Noé, seguro, pero non encontrei ningún. E sí que me gustaría, apúntome ao equipo. O quest. Unha cousa que hai aquí en Barcelona moito é o tema de, igual que, por exemplo, creo que é máis famoso por exemplo, en Holanda, que xa aquí, pero tamén non hai, é a típica viga que está en voladizo diante da fachada, que teóricamente se utilizará para colgar de alguma maneira unha polea nela e subir cousas e metelas pola fachada en lugar de metelas por dentro. E realmente hainos
haynos en edificios históricos, catalogados, cuidados e tal, e están igualmente catalogados, catalogados, igualmente cuidados, mantidos e demais. O que non sei é se realmente a estas alturas son só ornamentales ou se quixeses meter un piano de cola no salón da túa casa da calle Balmes en Barcelona, ou meterías a través utilizando a viga ese. Supoño que, tendo en conta que tampouco che cabe no ascensor, igual están mantidos porque siguen tendo unha función. Non sei, é unha dúda que teño, non teño moi claro. Saldríache caro, pero podríalo resolver regalándolle un piano de cola a alguén que viva nunha casa desas. Pois bueno, isto non é unha recomendación, pero francamente eu esta semana non teño ninguna recomendación que daros, así que escoitade Thomasons o capítulo 129 de 99% Invisible, que é unha cousa moi simpática. Eu eiche facer caso na recomendación, non é? Bueno, eu parece que me toca cerrar o capítulo de recomendacións, pero de podcast, a de escoitar algo activamente non vos podo recomendar nada porque o último que dediquei pois foi a escoitar Fora de Mapa, que xa está na recomendación de Eloi. Eu súmome a esa e recomendo tamén X-Ray por terceira vez, segunda miña, primeira de Eloi, e a de os Thomas. Pero ademais de podcast hai máis cousas na vida. Esta semana o min o que me fixo feliz houve 3 cousas que me fixeron feliz. Unha, que o Madrid que de baloncesto se meteu na Final Four, que naide daba un peso por eles hai 15 días. Dúas, que lín unha noticia que decía que a serie de Sandman de Netflix iba a ser a serie máis cara da historia, e eu dixen, teño aí os cómics mortos de risa, vou no reler. Estou no relendo, estou no gozando moito. É un podcast, é un cómic brillante. E o terceiro cousa que me fixo feliz é que estamos planeando un viaxe, unhas vacacións, agora para finales de maio, e dime conta que entre un viaxe que temos programado en xullo e este de maio, podo estar en menos de 2 meses de diferencia no punto máis ao sur de España, no punto máis ao oeste de España, no punto máis alto de España e no punto máis ao este. Solo me quedaría ir a Estaca de Bares, que podo facelo calquer fin de semana.